Toda boa literatura que poidas imaginar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Pasando pola nosa radio. Bo día a todas e todos. Os estamos na primeira edición do programa Booktubers. E temos aquí as nosas primeiras protagonistas. Este programa consiste na recomendación de bons libros de lectura. Así que a ver que nos traen estas chicas. Bos días, eu chamo-me Uxía. Esta é a miña compañeira Marta. E somos de cuarto. Hoxe imos presentar un libro chamado Sonríe. Escollimos este libro porque pareceunos Divertido. interesante Inesperado. e grimoso. A autora deste libro chámase... Raina Tolosremeiro. Ahora imos contar un resume. Raina va en sexto e seu único desexo é ser unha niña normal. Pero, despois de unha reunión de scouts, tropeza e lesiona gravemente as paletas de arriba. Que pasará despois? A resposta está no libro. Gustounos este libro porque pareceunos moi divertido e porque ten a letra xusta para a nosa idade. Daríamoslle un 9 de 10. Nos recomendamos este libro para a xente que lle gustan as novelas gráficas. Ata outro booktuber. Toda boa literatura que poidas imaginar. Dende a Biblioteca de Belesar. Aos teus oídos. Pasando pola nosa radio.